Estamos hoxe aquí no Fío que nos une e hoxe temos un programa para coñecer a unhas compañeiras que están facendo as prácticas en FEMUPO e ademais tamén para saber un pouquiño a realidade que elas viven na rúa sobre a violencia de xénero, sobre todo o que acontece en relación coa muller, coas nenas e os nenos. Gustaríame presentarvos a Andrea e a Alba. Andrea está facendo integración social e Alba, promoción de igualdade de xénero. O primeiro que vos quero preguntar, que vos levou a estudiar este tipo de formacións? Porque isto non é unha enxeñería, isto non é matemáticas puras, para isto hai que ter unha especie de vocación social para poder dedicarse un pouquiño a estas actividades. Entón, Andrea, por exemplo. Pois realmente sempre quixen como facer algo que como que deixase pegada no mundo, ¿no? Que o mellor son así como un pouco ambicioso. A miña frase favorita era ser el cambio que quieres ver en el mundo. Entonces, claro, cando era máis pequena pensaba en psicoloxía, porque ao final era o que coñecía como máis de interactuar con persoas e demais. A medida que fun crecendo vin que era máis estudio tema matemático ou científico e dixen que non era para min e descubrín o tema do traballo social, a educación social e dixen que o mellor por aí pode estar o meu camiño, non? Interactuar con persoas, con problemáticas reais, pero poñéndolle cara a esas problemáticas, porque ao final oímos falar deses problemas, pero non vemos as persoas ou as víctimas neste caso. Pois por aí vamos. Moi ben, é importante porque dende FEMUPO tamén pretendemos, non é ambicioso, pretendes cambiar o mundo, pretendes facer un mundo mellor. Alba, e ti, promoción e igualdade de xénero? Pois un pouco polo mismo que a Andre, por deixar esa pegada que non é ambicioso, porque é verdade, os actos por pequeniños que sexan, deixan unha pegada sempre. E isto sempre se fai como eso de xeito vocacional, voluntario, porque ti o sintes. Entonces é como que cando te preguntan non sabes que decir, é máis porque é o que temos que facer todas as persoas, non? Formarnos para poder informar, para poder concienciar, para poder sensibilizar, pero sí que é verdade que hai como un problema moi estructural que ten moita historia, moita teoría que sí que hai que aprender como modificar certos mecanismos, acercarnos ás institucións, entón sí que considero que é necesario ese academicismo, ou ese título, ou ese camiño. Esa formación. Realmente, ambas dous formacións teñen unha saída real? Podedes falar mal, se queredes. Vale. A ver, é bastante complexo, porque ao final, cando estás estudiando, ves como esa parte máis teórica, non? O sea, eu cando me dixeron que viña as prácticas, digo, que estaba perdida, o sea, sentíame totalmente perdida, digo, non sei que vou a facer, non sei como non sei se teño as ferramentas necesarias para levar a cabo o posto que teño que desempeñar, porque ti ves eso, moita legislación, moita, o que decía Alba, non? Esa forma de acercarte ás institucións e demais, pero a hora de materializar todo eso que ti coñeces, non sabes como facelo. Traballo e saídas hai, porque cada vez precisas de máis xente que teña capacidade para desempeñar este traballo, pero é verdad que tamén é complicado chegar a eses postos que se requiren, que se demandan. Estou un pouco na mesma opinión, non se aposta polo traballo social, os cuidados están invisibilizados, estos son cuidados de base. Entonces non hai como unha figura recoñecida de axente de igualdade, de integradora social, igual sí, porque non está tan relacionado con cuidados en sí, é como unha figura máis en xeral caritativa de hai que axudar a todo o mundo, as persoas que o precisan, pero sí que a xente de igualdade está como moi... A palabra igualdade como que pesa, non? Sí, exacto, cando é sobre mulleres é máis duro aínda de meter. Pesa, é dicir, sí, porque realmente despois cando, por exemplo, na administración local, non? Que é a forma máis directa de traballo deste tipo, si tes traballadoras sociales, pero non tes a figura, non tes unha plaza de axente de igualdade para dedicarse exclusivamente, é dicir, somos o feminismo e igualdade como o caixón de desastre, non? Onde
calquera pode traballar eso, calquera pode facer ese tipo de políticas e de actividades e non hai unha figura un poquinho máis centrada. Total, de feito, perdón, é que incluso nos CIMS, que son os Centros de Información á Muller, non se busca a figura de xente de igualdade, nin hai como un presuposto para esa figura. O sea, que ven todo xa máis de, pois eso, institución, dos cartos precísanse, tampouco se poden facer grandes cousas sin subvención, sin axudas económicas. Bueno, pois aquí deixamos esa nota de que, bueno, está moi ben todos estas formacións, pero claro, estas formacións hai que canalizalas hacia un traballo pois real e un traballo pois digno, non? Vos quero preguntar, que tal a vosa experiencia na Federación? É dicir, vos lo imaginades así, pensabades que iba a ser de outra forma, cal foi de todas o que podéis, bueno, o que vichedes neste tempo tan cortiño, o que máis vos chamou a atención? Así, en breves, A ver, eu personalmente pensaba que iba a ser máis traballo de oficina, máis, bueno, que tamén se fai, o que pasa que a nos non nos toca, ou polo menos a min, pero pensei que iba a ser como un traballo máis, pois eso, teórico, ¿no? En realidad, pois que no pouco tempo que levamos aquí, como que vimos materializarse moitas cousas e moitos proxectos que empezaron, pois eso, pois hai que facer isto e ao final, pois fíxose, non? Por exemplo, pois eu puden ir a unha charla, un taller con familias e ver como pois esas familias, ao mellor, despreocupanse un pouco porque estamos dando unha formación que eles precisaban, que non tiñan esa información, non tiñan esas pautas a seguir e pois ves que lles estás axudando de verdad, formacións que as que podemos acudir que dixen, pois, jolín, que interesante, non? E ver que tamén a xente agradece moito esa axuda, esa man que lle tendes, e non me imaginaba que iba a ser así tan práctico, tan de ver a xente tan aí diante, sí. Sí, total. Eu tamén, o sea, é que temos a mesma experiencia. Non están compradas. No. Pero sí, eu imaginábame algo máis igualdade formal, igualdade legal, ¿no? Porque o mismo é o que se suele asociar ás institucións e porque o feminismo como da rúa e o feminismo real e efectivo suele se vincular a activismo por voluntade propia e gratuito e todo eso. Pero en realidade o que se está facendo aquí, en plan achegarse ao rural, que me parece moi importante, é o que máis valoro eu, porque sí que igual onde máis está presente o feminismo a nivel con poder e con impacto en grandes cidades, e aquí en Galicia, pois, somos rural e as mulleres rurais están moi apartadas. E eu como persoa que miña abuela, que eu son do rural, miña nai, toda a miña familia do rural, vexo moitísimo esa necesidade non coberta. Entón, para min, iso é que máis me sorprendeu, positivamente, evidentemente. Non chegamos todo o que nos gustaría ás mulleres do rural. Son moi herméticas a certas actividades, e é certo que se intenta chegar de outra forma, non? Pois con outro tipo de cursos que ao final non están non se ven tanto na liña do feminismo, pero fan moito, porque no momento que as reúnes, no momento que se xuntan e poden falar entre elas, no momento que as sacas desa rutina diaria da casa e da soledad, moitas veces no rural, feise un gran feminismo e non se pon en valor todo o que debería. Vamos a entrar un poquinho en materia. Estamos en cifras récords de violencia de xénero, de agresións a nenas, a nenos, de pornografía infantil, bueno, todo que lle pode pasar a unha muller a todas horas, en todo momento, todos os días, noticias, todos os días as solucións, o mellor, pois mira, onte non sei se era tío, primo, avó, dunha nena con discapacidade de 6 anos que como non puido expresarse ben no xuicio e demostrar que había sido agredida sexualmente polo seu familiar, quedou absolto, non? Que falábamos nas xornadas xurídicas que era como que non é que non sexa culpable, simplemente que non temos as probas con peso para poder ter unha sentencia non absolutista, non? Entón, claro, isto todo días a todas horas. Vos, cando entrastedes nesto,
sabíades todo o que había detrás, é dicir, erades conscientes de todas estas noticias ou agora que estades dentro, porque xa vos lo digo, no meu feed todos os días as noticias que me entran, claro, están todas relacionadas con isto. Eu teño a veces unha saturación de decir, por favor, ponme un gatiño que non sei, que unha marmota agarrando outra marmota, o que sexa, pero é certo que é unha secuencia todos os días de cifras, de datos, de cousas, de asesinatos, de intentos de asesinatos que acaban en UCI. Vos erades consciente de todo o que había detrás? No, eu personalmente non, o sea, sí que antes de meterme un pouco máis en este mundo sabía evidentemente o que era a violencia de xénero, sabía o que era o maltrato, os tipos de maltrato, e sí que vía cousas, ¿no? Evidentemente na televisión, no telediario, como todo o mundo, supoño, pero non o vía como unha problemática tan real, o sea, ahora son consciente de que a violencia está detrás desta parede, detrás desa porta, nesa ventana, ao mellor, sabes? Antes era como que para min era algo que estaba moi lonxe, ao mellor, non era algo que vise tan de cerca, que vise esta realidade. Unha vez entras, tamén é difícil salir, o que diste do teu feed, no? O meu, bueno, ainda me aparece algún gatiño polo medio de vez en cando, por suerte, pero sí que a veces apareceme todo noticias, e entro e como que digo que desolador, porque estás todo o rato constantemente vendo eses problemas que sufren as mulleres, por lo menos para min é imposible non empatizar con elas, non sentir que mañán, pois ao mellor podo ser eu, ou pode ser a miña irmán, ou o día de mañán a miña filla, sentir ese medo, esa impotencia. O que falabas agora deste xuizo, pois hai mil exemplos máis, e sentir esa rabia, esa impotencia de decir ao mellor e que non estamos facendo da forma correcta. Se é unha rapaza que neste caso que non se pode expresar ben, pois ao mellor non temos que ir por aí buscando que las exprese, temos que ir por outro lado, pero o que non pode ser é que non haya unhas medidas para esta persona que abusou dela. Pois é moita impotencia, e era algo que eu antes non vivía, sabes? Vía na televisión e como que envía, pois eso, calquera outra noticia, pensaba que duro, pero non o vivía tan de cerca ou tan fuerte como vivo agora, que todos os días, a todas horas, en todas as partes, que non estás seguro ou segura nunca, e vives sempre como con esa angustia de pensar, pois, que ao mellor pois está pasando eso na habitación do lado. E con este exemplo que, aínda que te expreses ben, aínda que teñas todas as facultades de fala e do que sexa, que dá igual, e xa sabemos, e está estadísticamente demostrado. E sí, o sea, eu non era tampouco tan consciente, pois, igual de cousas que aprendes a poñerlle nome, que si que as ves, pero pensas, non tendrá que ver, será por outra cousa, e despois cando ves que todo está correlacionado, que todo ten a mesma base, que é a mesma misoxinia dende todas as partes, sí que é moi chocante, moi impactante. E empezas a ver que o que di Andre, que está en todos lados, e que nadie se libra ni por un lado ni polo outro. Pero ahora sí que como máis visible, aparte de porque aumentaron as cifras, que é algo que creo que non nos esperábamos, porque parecía, bueno, non sei, parecía que estaba como avanzando a cousa, pero claro, cun avance sempre ten que vir unha reacción moi fuerte. Claro, eu creo que sí que, o que di Andre, que sí que se fixeron, non se fan as cousas, fanse dende a rabia, as cousas que se fan dende a rabia, dende a imposición, dende a falta de diálogo, ao final sempre vai vir con pois eso, con un retroceso, con un frente maior, non? Entón, bueno, eu creo que por eso tamén é certo que en FEMUPO, cando elas entran, sempre digo que facemos as cousas de outra maneira, intentamos ser moitísimo máis amables, porque de verdad que o que debemos é de sumar a todo o mundo, é dicir, esa visión que eu teño no meu feed, que eu creo onde tamén falla un pouco a sociedade, que non é consciente, ata que traballas nesto non sabes todo o que hai, ata que, non sei, traballas de Guardia Civil, pois non sabes todos os accidentes de coche que hai, é dicir, non eres consciente destas cousas, non? Entón, claro, como facemos que a xente que non traballa nesto sexa capaz de ver todo o que vemos, ver todo o que sabemos as persoas que traballamos, non? Entón, é un pouquiño é algo moi complexo eso, porque
eu tamén do que me dou conta, e como Alba, claro que non pensaba nunca que isto fose aumentar, porque ti pensas, estás lle dando máis visibilidade, porque tamén agora hai outras formas de darlle visibilidade, hai redes sociais que antes non había, e hai formas de darlle voz, pero claro, o problema é que a violencia transfórmase, é dicir, aparece... A violencia hacia as mulleres sempre busca maneira. Sí. O sea, hai medios digitais, vamos a buscar a maneira de como utilizar esos medios digitais para, en vez de facelo ben, facelo mal, non? Entón, ao final é como é agotador. Xa para rematar, solucións. Veña, dende a vosa perspectiva, dende o que vedes e dende o que... é certo que non hai unha solución, isto non mo contestedes, porque isto sabemos, non é a solución concreta, porque ademais a violencia de xénero non é algo que este destinado a un modelo concreto de persoa, de tipo, de, bueno, pois, nin de maltratador, nin de víctima, non? É dicir, é moi amplio. Pode ser desde unha persoa con unha cultura moi elevada e con un poder adquisitivo pois alto, ata unha persoa moi vulnerable pois que falla en cultura e falla en... Entón, ao final, claro, o espectro é toda a sociedade. Entón, partindo desa base, que solucións, que diríades? Bom, pois eu creo que aquí o que hai que facer é isto, ou creo que non se está atallando ben este tema, o sea, con total liberdade para cerrar... É que é unha pregunta super complicada, claro. Porque si fose tan fácil como eso, pues como dar unha solución e que o problema se erradique por completo, non estaríamos aquí falando desto, pero penso que é moi importante todo o tema da sensibilización. É verdad que sí que se está facendo, agora existen moitísimos recursos para, desde nenos, aos nenos e as nenas, ensinarlles o que está ben. Hai moitísimos libros que falan de, pues, da violencia desde unha perspectiva, pues, alta para os nenos. Parte desde a sensibilización, eu creo, e a prevención, e despois non sabría como plantexalo ben, pero creo que hai que implantar unhas políticas máis duras, en estes casos unhas penas máis duras, porque, como xa vimos aquí no podcast, non pode ser que a vida dunha persoa coste 10 anos e de repente volves a estar aí en desconto, que non sabes se che vai a volver a pasar algo. O sea, non pode ser que alguén intente acabar coa miña vida e que de repente, pois, un día me digan é que agora podes atoparte con el pola calle en calquer momento e non hai ninguna medida que te protexa porque non che podemos, pois, axudar de ninguna forma. Eso non pode ser. O sea, no momento no que alguén atenta contra min, esa persona non debería ter dereito a volver a estar cerca de min nunca máis. Eu creo que ir un pouco máis... pois por aí, o sea, medidas máis duras, pois si ten que estar na cárcel o que lle queda de vida, pois aí ao mellor a xente empezase a pensar un pouco máis o que vai a facer, porque é verdad que ves moito en xente nova, sobre todo, isto de, bueno, si total, eu outro día vino nun vídeo un rapaz falando e decía, si total yo ahora hago esto y en 5 años estoy fuera, tampouco es tanto, digo, jolín, o sea, que o pensamento sacas unha carrera e te pagan un sueldo e además non pagas tele. É que claro, é que o pensamento sea este de decir non pasa nada, porque pago con 20, con 25 estou fora, todavía teño toda a vida por diante. Non sei, ao mellor hai que ir por aí, atacar e ser máis duros, pero... Alba, ti? Non sei. Non é fácil, non é unha pregunta fácil, non a dar solución, pero é certo que, sí, bueno, pois eu... veña. Exactamente, eu, pois si, tiraría por aquí, por exemplo, pois Andrea, pois endurecer as penas. Sí. Eu son máis de traballar ben de prevención, porque creo que as penas sempre lle caen ás mesmas personas, e as persoas poderosas maltratadores non van nunca á cárcel. Quero dicir, políticos famosos que todo o mundo coñecemos, por decir o caso máis grave, Trump en outro país, tal, pero aquí tamén pasa. Entón, sempre se fala de traballar ben da educación, que obviamente, pero creo que temos que ter en conta que a xente adulta ou maior ou tamén a xuventude nos educamos nos medios de comunicación, tanto a prensa escrita como nas redes sociais, en perfis que igual non son de comunicación, pero damosles esa veracidade. Entón, creo que habría que regular aí sí un pouco o que se di, porque é verdade que hai liberdade de expresión e cada un que diga o que queira, pero non se lle pode dar voz a un discurso misóxino machista con risco de levar a unha persona a matar a outra, por exemplo, e deberíanse prohibir ese tipo de discursos
que sitios. Na túa casa di o que queiras, pero non podes decir nunha plataforma na que tes millóns de seguidores ou de seguidoras. Que te pode ver un neno. Sí, ou calquera Ou persona. calquera persona, sí. Sí, porque é o que está pasando. Pois moitísimas gracias por participar no Fío que nos une. Gracias pois por darnos a vosa visión e a vosa pois parte de como isto e tamén de como traballa a Federación. Gracias.